Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con César Manuel Fernández Gil, alcalde de Ribadavia. Moi boas tardes, César. Hola, boa tarde, que tal? Pois moi ben, encantados de estar aquí unha vez máis. Bueno, primeiramente, César, dende a nosa federación, gustaríamos agradecerte a túa presenza hoxe aquí con nós. Non, son eu quen quere agradecervos a Federación Galega de Karate pois a implicación que tedes con Ribadavia e que contedes con nós para realizar este evento aquí, que a verdade é que para nós é un privilexio e unha honra pois acollervos aquí nesta instalación municipal. O prazer é noso, César. E bueno, xa meténdonos un pouquiño en temática. Como xa sabemos, es licenciado en Filosofía, se non me equivoco. Así que gustaríanos saber, dende o teu punto de vista, que opinas sobre o karate como disciplina e os valores que este inculca? Pois a verdade é que o deporte en xeral e en particular o karate pois ten a capacidade de desenvolver sobre todo nos máis cativos que cando é máis necesario inculcar valores como a disciplina, o esforzo, a superación, a capacidade de sacrificio, que son todos eles pois características indispensables para formar seres humanos responsables e que poidan medrar e afrontar os retos que a vida nos pon por diante, non? A vida ten moitísimas complicacións ao longo de toda ela, moitísimos retos e temos que saber afrontar. E para iso eu creo que a formación que se dá dende o deporte en xeral e dende en particular o karate, disciplinas como o karate, pois permítenos afrontar eses retos tamén con serenidade e coas garantías para poder superalos, non? Todos eses retos que se van presentando no noso día a día e que necesitan de toma de decisións rápidas, pero tamén serenas e conscientes, non? E creo que para iso o karate é moi importante. Xa digo, deporte en xeral, pero karate en particular. Totalmente de acordo. Hoxe aquí todos os nenos que estamos vendo durante todo o campeonato non solamente están formando como deportistas, senón como persoas, non? Son valores que van a levar con eles durante toda a súa vida. Exacto, é unha cuestión fundamental, como che dicía, eu para min unha das características principais do deporte é a capacidade de formar persoas. Está ben formar deportistas, os deportistas de élite, moitos destes rapaces, pois a formación que levarán será esta formación de base. Moitos, a maior parte non chegarán a ser deportistas de élite, os deportistas de élite pois son unha porcentaxe moi pequena dentro de todos os rapaces e rapazas que se inician no deporte, pero sin embargo o importante realmente do deporte é esa formación que fai de persoas, non? E para eso eu creo que tamén as administracións públicas, neste caso os concellos, pero todas as institucións temos que implicarnos apoiando o deporte, porque fomentando o deporte estamos mellorando a nosa sociedade. Sen ninguna dúbida. Mesmo neste Concello de Ribadavia temos dous claros exemplos, cos dous clubs de karate de Conta, que son o Mizukami e o Kaizen. Que nos poderías contar sobre estes clubs? Pois eu non teño nada máis que palabras de agradecemento para ambos os dous clubes, porque o traballo que fan, pois tendo en conta todo isto que dicíamos, da importancia da formación en valores, da formación deportiva, pois tanto Mizukami como Kaizen son un exemplo clarísimo de eso, de dedicar todo o tempo que teñen as persoas que se dedican, aos adestradores que están nestes clubes, dedican todo o seu tempo a dar o mellor de sí para formar os rapaces e rapazas de Ribadavia e de toda a comarca do Ribeiro. Por lo tanto, dentro do Concello, o único que podemos decir é que estamos enormemente agradecidos e darlle toda a nosa colaboración, que para o que estamos, para colaborar e para conseguir que o esforzo que fan eles pois sexa o menos gravoso posible, é dicir, que dentro do Concello poñamos todo para que este esforzo que fan os clubes en formar persoas, en formar deportistas, pois sexa un esforzo que tamén teña unha recompensa. Dende logo, iso vese a simple vista, César. Continuando sobre o desenvolvemento deste campeonato, hoxe nos, coa celebración desta cuarta Liga xa Galega de Karate, trouxemos aquí máis de 600 participantes inscritos con todas as súas familias, que, xa veñen aquí por terceira vez a Ribadavia. Ti opinas que isto é favorable para o Concello? Isto é, a verdade que é fermoso. Para min, non te podes imaginar a emoción que sinto ao ver esta instalación, este polideportivo do Concello, así cheo de rapaces e rapazas facendo deporte. Como dicíamos antes, eu son un firme convencido na importancia que ten o deporte para formar persoas. E ver este pabellón cheo destes rapaces e rapazas, pois non dá máis que satisfacción e que orgullo porque estén aquí en Ribadavia. Por lo tanto, é moi positivo para nós, pero que ademais desta parte, digamos, entre comillas, romántica, si se me permite, non, de ese orgullo que temos por tervos a todos aquí, pois está tamén unha parte económica moi importante, porque este tipo de actividades pois tamén deixan un retorno económico para o Concello que é moi importante e que eu son un firme defensor
da idea de que os eventos deportivos son un elemento de dinamización económica moi importante para os territorios, sobre todo para os territorios rurais. Por iso temos que apostar dende as institucións para facilitar que se celebren eventos destas características no noso territorio, porque grazas a eso hoxe Ribadavia está visitada por estos centos de persoas que van a coñecer o noso pobo, o noso concello, toda a comarca, e que isto seguro que lles vai encantar e volverán nun futuro pois tamén a disfrutar do moitísimo que temos que ofrecer. Por iso tamén estes eventos son unha oportunidade para amosar as fortalezas e as riquezas que teñen os nosos territorios. Por suposto, se algo temos por seguro que todos os nosos competidores, as súas familias, dende que chegamos a Ribadavia, quedamos maravillados co encanto deste concello e de seguro que voltaremos en máis ocasións. Non, por suposto, eu quero dicir unha cousa tamén e aproveitar que me dades esta oportunidade de falar a través das cámaras da Federación Galega de Karate, que para o Concello de Ribadavia, como dicía antes, é un privilexio que estedes aquí e, polo tanto, eu quería lanzarvos xa o convite para que o próximo ano pois volvamos a estar aquí neste polideportivo do Concello e poidamos disfrutar dunha actividade como esta, multitudinaria, na que nenos e nenas disfrutan facendo deporte, disfrutan convivindo, formándose e nós pois temos a ocasión tamén de que nos visitedes, de que coñezades o noso pobo e por eso, xa digo, lanzo vos ese convite e agardo que o próximo ano nos vexamos aquí outra vez e que ademais sigamos colaborando entre Federación Galega de Karate e Concello de Ribadavia para sacar adiante pois cantos máis eventos millor, porque como vos dicía antes, para nós, e eu son un firme convencido da importancia dos eventos deportivos como elemento de dinamismo e motor de dinamismo económico. Pois moitísimas grazas polo convite enviado, que de seguro que nos encontraremos entonces aquí no próximo ano, xa sería o cuarto ano consecutivo que celebramos unhas nosas ligas aquí en Ribadavia. Pois nada, eu de verdade que moitísimas gracias, encantado de que estedes aquí, reitero unha vez máis, moitísimo, é que non podo ter máis que palabras de agradecemento coa Federación, con todo o mundo que formades esta gran familia do karate galego e dicirvos que en Ribadavia tedes a vosa casa. Pois moitísimas grazas, César, da nosa Federación. Queríamos tamén agradecerche o teu espectacular traballo como alcalde aquí en Ribadavia, xa a volta á alcaldía, non? Dende aquel ano 2021, se non me equivoco. De seguro que conseguirás cumplir todos os teus obxectivos, que seguro que tes moitísimos en mente. Pois sí, hai moito que facer e para eso estamos, para contribuir con noso grande área a mellorar Ribadavia e a que a confianza que nos diron os veciños deste concello pois sexa de volta con creces en avance e en futuro para o noso pobo. Moitas grazas. Pois moitísimas grazas pola entrevista e verémonos entonces no próximo ano aquí neste espectacular concello. Aquí vos agardamos, moitas grazas. Moitas grazas.